Nós, na compañía de danza, sempre facemos algún espectáculo que vaya dirixido con algunha cousa para axudar aos demais. Pois o primeiro espectáculo que fixemos foi un espectáculo de baile a favor das mulleres, que falaba pois, de todo o ben que fan as mulleres no mundo. E este espectáculo vámonos facer sobre o bullying infantil. Sabedes o que significa a palabra bullying? E 1, 2, 3, 4. Pois agora vamos facer seguido, así, mirad. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.